Entendemos que a política efectivamente pode ser, temos ese convencemento, que a política pode ser o arte de facer posible o necesario. E iso pasa por facer de altavoz, de altofalante das necesidades da sociedade galega. Iso pasa por canalizar as sensacións que a xente ten nas súas casas e na rúa. Iso pasa por transformar precisamente todo eso en iniciativas que melloran a calidade de vida dos nosos cidadáns. E partindo desa premisa, precisamente, hoxe estivemos reunidos aquí na sede do Partido Popular de Galicia cos presidentes das diferentes comisións sectoriales que como órganos, sí, en clave interna, pero tamén de forma constante van a ser e van a exercer como a bolsa de ideas e de propostas do Partido Popular de Galicia, que non quere de ningún xeito perder o pulso da rúa. Estos organismos de funcionamento interno, que son as comisións sectoriales, van a ser o think tank do partido, van a ser as que abastezan de propostas e de iniciativas o Partido Popular de Galicia ao longo destes 4 anos, e que vamos a tratar en todo momento de recibir da sociedade, de consensualas ca cidadanía e de trasladalas a través do grupo parlamentario para que cheguen ao goberno. Porque nós entendemos que os que máis saben de política non son os políticos. Os que máis saben de política son os cidadáns. Na súa casa, na súa vida, cas súas necesidades, cos seus sentimentos, cos seus anceos. Son equipos de persoas con sobrados coñecementos nas diferentes áreas que traballarán para formular ideas, para solventar problemas, é dicir, para aproveitar as oportunidades. Entendemos que é unha forma necesaria e ao mesmo tempo imprescindible de manter o partido atento ás demandas da sociedade e necesidades
formar dirixentes pouco a pouco e cara a un futuro, porque da mesma maneira que a sociedade está cambiando cada día, o partido ten que ir cambiando, ten que irse adaptando ás necesidades da sociedade e, polo tanto, necesitamos novos expertos, novas persoas, novos líderes políticos que efectivamente se poidan incorporar continuamente aos nosos equipos de traballo.